Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como a sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola. Moi ben. Non hai que comezar? Hola, Estrella, que tal? Imos a locomovilidade articular. Lembro de ser eu moi pequena e cocer na casa así de familiares e facían unha bola de liscos. E despois tamén lle botaban chorizo da casa e doblábase e por baixo metíanlle unha berza para metela no forno. Eso estaba riquísimo. Os grilochos da miña nai, porque cando eu era pequeno facíame un montón de grilochos e mandaba aí no colacao grilochos a tope e agora xa non o como porque leva moito azúcar e esas cousas todas. O puré que facía a miña bisaboa gustábame moitísimo e tráeme bons recordos. A miña nai facía o guiso de carne con guisantes e cenoura e todo eso. Facía na cociña de leña e aquel sabor é moi especial, o sea, nunca volvín comer unha cousa tan rica como aquela, pois se facía a fogo lento. Llevamos a cabeciña a un lado, a outro, movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Bueno, hoxe no quecemento imos falar dunha cosa que quedamos antes de comezar a clase, que é de dicir a compra máis absurda que fixemos na nosa vida, ou polo menos que recordemos. Ombreiros cara adiante, e quero que empece aí Anxo, porque escoitelle unha que quedei un pouco... non entendí moi ben por que comprou eso. Por non sei a que se está referindo. Home, o do... Compras fixen moitas, Sí. moitas. Comprei un fonendo para ver como me latía o corazón. Para verlo, non? Pois coitado. Que máis? Un couso para facer flexións en diferentes posturas que nunca usei na vida. Que podría seguir, pero moitísimo. É destes que a teletienda... A teletienda non que é máis caro, pero de AliExpress tiene bastante. Mano a cintura. A ver, o corazón como che fai? Pucata pun chimpún ou como? Hai veces que me dan taquicardias, eso vai... Pero ti serías capaz de saber cando che dá unha taquicardia por escuitándoa? Claro, Home, porque non é sentíndoa. eu son técnico de emergencias sanitarias, chaval. Ai, claro, tes razón. Vale, tes razón. Así ten un pouco... sincero tamén. Xa non me acordaba. Cambiamos... É sincero tamén. Eu pensaba que eres guitarrista. Claro, cando che vai moi rápido, Claro, tú de normal non sintes o corazón, Non, pero home, pero si vas a toda mecha... Eu se me poño a escutar o meu corazón, pois diría, pois vai normal, Que notase? Non sei... No, pero si vai Home, non, pero para iso non me fai falta comprar nada, xa o sinto eu. Por eso. Vou ao médico e digo que me pasa. Xuntamos pernas... E dirache que non é No, na cabeza. se lle quere levar un informe antes feito por el. Dice, no, mira, teño esto. É que son hipocondríaco tamén, Sí. Sí, un pouco sí. A ver, os demais cambiamos. Eu comprei tanta merda que... Pero acordo agora un das últimas cousas que creo que foi a 2 anos así. Berra máis porque non te escoito, Pulsos e nocellos. Estás teniente. Te escoito. Bueno, pois saliu un anuncio en internet para facer boxeo na casa, non? Hacia Entón dentro. era un aparello con diferentes cores, entón vai cambiando a música, vai cambiando o cor, e víase así moi grande para Cambia pegar de na pé. parede e dixen, esta a miña. E pedino. E veume unha cousiña así, cores non ten, Hacia dentro. música así, estridente, non pega na parede, é de plástico, e cun guante, dicía que traía guantes de boxeo, e son unhas láminas de plástico, Nada. Unha estafa, non? unha merda. Moi ben, veña, imos seguir falando, pero imos a pasar o quecemento. Para a clase de hoxe necesitamos a esteira e halteres. Collemos todo e imos aló. E a verdade é que eu teño unha lista inmensa de cousas absurdas, de aplicacións chinas, que é todo moi barato, e digo, probo comprar isto, pois isto a ver que fai. E compro bastantes cousas, sí. Veña, pasamos o quecemento, imos a esteira, imos colocar de lado desta posición cas palmas xuntas, e o que vou facer é primeiro 30 segundiños a un lado, facer un poquinho de mobilidade e acompañando ca mirada, vale? E despois cambiamos de lado. Bueno, Noemi, ti que foi o que compraste así que diste, vaya tontería de compra?
É que non podo, eu non podo decir esas cousas. Podes. Non, sabes por qué? Porque despois David di, ves? ¿Para que querías peso? Bueno, vou decir, comprei un hula hoop con peso, que me pareceu... Eu tamén. Un hula hoop con peso. Pareceu Como vos engañan, que era cosa, eu fun ao Aldi, ali había 8 euros, e bueno, este, vamos, vou usar moitísimo. Imos cambiar agora de lado e facer o mesmo exercicio. E se usei 30 veces, foron moitas. Pero Suele pasar. un hula hoop con que? Con pés? Ten peso. Xira ao redor e ten un... Colocámonos e imos aló, seguimos. Este hula hoop, e pesa en sí. Non é ese que parece o que puñamos nos pés cando éramos pequenos. E se lle van quitando chismas do cinturón. E ti, Edi, dixeches o muñeco, muñeca, ou non sei que. Que idiota es, chaval. No, mira, o meu é algo que digo, non sei por que o merquei, porque realmente tendo ordenador e tendo móvil... Efectivamente, tendo ordenador. Foi unha tablet. Veña, agora ímonos colocar en posición de cuadrupedia. Xa estás ti sementando aí cousa mala. Imos levar o cu cara atrás, as mans cara adiante. Seguimos dándolle inmobilidade á zona da pelve. Era falta estrella, por decir. Pois mira, eu merquei unha pota que cociña sin aceite, sin auga, sin gas, sin nada. E ao final non cociña, non? Que non vale para nada, ó. É unha maneira de falar. Vale. Como non lle botes aceite, si, home, si. Sí, home, sí. E despois un robot... Pégase todo, non? Se o meteran chocolate, ganaba máis. Vale. Moi ben. Imos traballar a zona do core, deitados boca arriba. Imos coller o haltere. Ah, xa me lembro de outra cousa. Que outra cousa? A ver, contanos aí. Un robot desos de cociña que che pica as patacas de 20 maneiras, que non che seca. E despois pasas 3 horas lavando nel. Home, por Dios. Moi ben. Imos facer o crunch co haltere na man, collémolo deste xeito, pernas flexionadas 90 grados arriba, collemos aire, exhalo, indo cara adiante. Moi ben. Oito, 9 e 10. Ben. Sí, supoño que en todas as casas hai cachivaches que se compraron con intención de usalos toda a vida e usanos 15 días e despois foron ali para o fondo do armario. Pois sí, a verdade é que estou seguro que mercamos tantas cosas. Non vos pasou deste de comprar unha bicicleta ou cosas destas de xinaxo para casa e despois que fagan de ropeiro? Sí, para colgar as roupas, no. eu non. Non o me... É a mítica, compras unha bicicleta e despois é para colgar as camisas e rollos así. Veña, volvemos á posición de inicio, collemos aire e solto cara adiante. Eu cheguei a comprar unha cama elástica Unha cama elástica. para saltar. Como mola. Dios, é peor que a min, Terrible. E aínda tes? E última. Vale. Moi ben. E tamén comprei uns lastres destes de pegar nos nocellos e nas... bueno. E digamos que a miña filla pequena os usa moitísimo. Nunca probei. Úsala. Parece que non custa nada. Useina. Pois compro xa. Veña, brazos atrás agora, estiramos pernas, imos facer sit-ups, collemos aire e solto levando cara adiante. Ese sí que é o bicho morto. Ai, Raquel. Que non axudades nada, Seguimos.
Seguimos todos, vale, Raquel, tú. Eso sí que he dicho oportunidad. Uy, esto... Ay, Dios mío. Veña, que eres unha última. Vale. Muy bien. Golpea. Estuvo. Raquel, non se facía falta tempo extra para tirar a botella. ¿Qué pasó, Raquel? Quedaste aí a medias. Ay, Dios mío. Non sei que pasa sempre nestas clases que moito nos rimos, de verdad. Danos a vida tamén a risa, Que hai que facer outra vez. É unha maravilla, de verdade, que necesario é rirse, Ai, sí. Veña, imos de novo. Outra serie, vale. Nos outra serie, Raquel vai comezar. Collemos aire, soltamos cara adiante. Na, é que xa ni lo intenta, tía. Dúas. Veña, vou. Mantemos os brazos sempre estirados cara atrás, estrella. Aí. Xa, pero... 4. Estira as pernas se pode, Raquel. No, claro. É que non podo. Era boa. Poder 6. podo estirar as pernas. 7. Un pouquinho. A ver. 8. Non vai. 9. E última. Ai, Fixo que puide, máis a risa que lle daba que lle imos pedir, estaba perfecto. E teño un mazado aquí, entón donme moito, hai certas posturas que me don moito. Bueno, aí veñeron as risas, pero bueno, aproveitaron tamén para rir. Ela traballou os abdominais igualmente. imos manter aí os brazos cara arriba, separamos a parte superior do lombo, se nos costa moito así, que a cabeza apoiada, vale? As pernas estiradas, e o que vou facer é intercambiando unha e outra, vale? Vamos aí facendo 10 con cada perna. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, descansamos un pouquiño. Hoxe combinaron os abdominais cos halteres e gustou a clase. Efectivamente, sí, foi clase de cor con halteres, pero bueno, pouca cosa. De novo, brazos cara arriba, estiramos pernas, separamos parte superior do lombo e comezamos perna dereita abaixo, intercambiando. E última. Vale. Moi ben. Ímonos colocar agora de lado, vale? Imos traballar de posición lateral. Imos colocar as pernas flexionadas, os talóns á altura do glúteo, cóbado debaixo do ombreiro. Imos colocar o haltere aquí encima da cadeira. O que vou facer é, durante 30 segundos, empuxar cara arriba, vale? Separar a cadeira do chan. Collemos aire e exhalo, subo. E baixo controlando. Subo. E baixo controlando. Iso é. E última. Vale. Descanso un pouquiño porque vou volver a repetir e antes de cambiar de lado, prefiro repetir deste, vale? Como imos? Moi ben. No, claro. Imos de lado. A ver, Comezou agora a clase. que non pudo ser. Non pudo ser, xa sei. Veña, imos de novo, vale? Outras 10 repeticións. Collemos aire, exhalamos arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Mellor dun lado que do outro a elevación lateral de cadeira.
porque é certo que dun lado como que me parecía que subía máis e do outro como que me costaba máis. Cambiamos de lado. Veña. Talóns, glúteos e cóbado, mesma altura. Pernas flexionadas, halter encima da cadeira. Collemos aire e arriba. E última. Vale, descansamos. Como imos? Ben. Ben, non? Ai, Veña. Se vai a metade fora. Collemos aire de novo. E outras 10. Solto arriba. E baixo controlando. Nove e 10. Moi ben. Parece que non, pero tira, Bueno, elevar a cadeira lateralmente co peso non é que seña moi complicado, tira un pouquiño, pero vais facendo. fíxeno igualmente co brazo dereito, inda que me doi, porque doime máis en isométrico, que existe un movimento. Entón, dixenlle que non me importaba e fíxeno igual. Imos colocar o haltere aquí, no fondo da esteira, cerca dos pés. Colocamos as pernas aí semiflexionadas, os pés ao lado do haltere, levando o corpiño un poquinho cara atrás, onde xa este traballando a zona abdominal. Collemos aire e o que imos facer é pasar os pés dun lado a outro. Iso é. Dúas máis. Vale. Imos levar xonllos cara atrás, imos relaxar uns segundiños, porque imos repetir este exercicio, pero vamos descansar un poquinho a zona lumbar. Cambiamos o sentido. Moi ben, volvemos ao centro. De novo. Pesa un ladiño. Colocamos o haltere no centro. Preparámonos. Estás, Estrella? Eu estou. Listos e comezamos. E última. Moi ben. Levamos xonllos cara a nós. Veña, ánimo, xa queda menos. Cambiamos sentido. Agora o que imos facer é colocarnos de xeonllos. Imos coller o haltere. Imos tirar os brazos. Mira, imos partir mellor dende esta posición, diante. E como estuvésemos bateando, vale? Vou xirar o tronco cara ao lado dereito e apreto forte e vou ao centro, de acordo? Vixamos que esa pele non vai a cara diante nin o cu cara atrás. Estou formando un bloque, estiro brazos, vou cara a un lado e solto diante. Manteño os brazos estirados, a altura dos ombreiros.
Dúas máis. E última. Vale, relaxamos. Pareceume bastante difícil porque tes que estar todo o rato nunha postura correcta, recta, o lombo recto, o abdome apretado. Vamos. Quédanos outro ladiño, de acordo? Estamos facendo sempre de dereita cara ao centro, agora da esquerda cara ao centro. Sí? Estamos listos? Estamos. Veña. Volvemos coller o haltere, cara ao centro, e imos ora cara ao lado esquerdo e solto diante. Apreto forte, fixamos a pelve, traballamos aí os oblicuos, e última. Moi ben. Imos colocarnos deitados boca arriba. Era complicado, porque non, sempre tiñas que ter os brazos en horizontal e pesaban, non sabes? Tiñas que ter cuidado de apretar o core, de xirar. Non me gustou nada ese exercicio, porque tiña que ter os brazos moi rectos, moverme cara ao lado, cara ao outro. Eliminaría da lista tamén. Veña, unha vez que estamos boca arriba, imos colocar o haltere aquí na zona da cadeira, pese para as anchuras das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, e o que imos facer o ponte de glúteo, apretamos glúteos e subimos e baixamos controlando, vale? Apoiando vértebras, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e na última imos quedar arriba, imos aguantar aquí 3 respiracións profundas. 1, 2 e 3. Baixamos. Moi ben, descansamos 10 segundiños e quédanos outra serie máis. Collemos aire e subimos de novo, apretamos glúteos, abdomen arriba. Vou baixando, apoiando vértebras e volvo a subir. E a última, quedo arriba e aguantamos 3. 2. 1. Vale, baixamos, deixamos o haltere a un ladiño, pasamos estiramentos, estiramos brazos cara atrás, estiramos pernas. Que tal, rapaz, a clase? Ben, xeñal. Aguanto segundos e agora xonllo dereito cara ao lado esquerdo, o de sempre, de acordo? Aguanto aí. Cambiamos de lado. Imos volver cara ao centro, despaciño. Ímonos colocar de pé. Veña. Arriba esos braciños. Imos cara a un lado, aguanto aí. Cara ao outro. Volvemos ao centro. Collo aire, solto. Xunto máis a un ladiño. Cambiamos. Volvo ao centro. Vou cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, bo traballo. Bo traballo. Ben feito, bicho morto,